As familias do alumnado de sexto de infantil do Colexio Rosalía de Castro de Carril mobilízanse para denunciar a saturación desta clase. Actualmente son 24 pequenos de 5 anos, seis deles con necesidades especiais. A problemática en sí é que a ratio de nenos con necesidades especiais está superada en máis do 50% e son 24 alumnos na clase, co cal para as profesoras é moi difícil poder ter un réxime de clases normal. O que nós queremos e solicitamos é un desdobre das aulas para poder obter unha educación de calidade, unhas bases educativas firmes e non que os rapaces teñan que estar a soportar esta situación. A Xunta establece que en infantil o máximo é de 25 nenos por aula e un 10% con necesidades especiais, polo que a situación actual xa estaría incumprindo as ratios. Que los centros especializados es una educadora por cada 5 alumnos. En este caso tenemos una educadora no especialista por 6 alumnos más otros 16 alumnos sin necesidades. Es una masificación que, bueno, supera la ratio en cuanto a necesidades especiales, no por alumno, por lo que todavía nos podríamos encontrar con dos matriculaciones más, que es lo que no queremos. Esta mañá concentráronse ás portas do centro para reclamar o desdobramento da aula. Denuncian que levan xa dous cursos sufrindo esta situación que afecta directamente aos seus fillos. Empezan a ter comportamentos extraños e incluso a rexeitar o vir ao colexio por, bueno, certos incidentes pola masificación que existe na clase. Los niños son más mayores y cada vez tienen más necesidades educativas y no se están dando las condiciones para tener una enseñanza de calidad. As familias denuncian que ata o de agora a Xunta non atendeu as súas reclamacións. Aseguran que por falta de medios económicos non poden realizar o desdobramento que están a exixir. Y el centro ha mandado, bueno, ha hecho los pasos que tiene que seguir, inspección, han mandado un equipo de orientación específica y todos parecen que esta clase es candidata, todos indican en sus informes que esta clase es candidata al desdoble, algo que no se está produciendo ya desde el año pasado. Coa concentración celebrada hoxe buscan dar visibilidade como medida de presión para que a Xunta cumpra as súas propias ratios.